garantimos que as peaxes das autoestradas autonómicas seguirán estando bonificadas ata o ano 2019. Aprobamos un crédito para seguir mantendo a rebaixa do prezo por transitar pola autoestrada a Coruña-Carballo e pola autoestrada do Val Miñor. Estas subvencións autonómicas permiten rebaixar un 25% o prezo da viaxe de volta, se se realiza o mesmo día, e reducir a metade o prezo do segundo e posteriores viaxes de volta no caso de que máis de unha viaxe de ida e volta se realice durante a mesma xornada. Por tanto, seguiremos estando entre as autoestradas máis baratas de España 4 anos máis.